O Concello de Barbadas acolleu esta mañá unha reunión da Xunta Local de Seguridade, copresidida polo subdelegado do Goberno en Ourense, Roberto Castro García, e o alcalde de Barbadas, Xose Carlos Valcárcel Doval, en a que participaron membros dos corpos e forzas de seguridade do Estado e da Policía Local. Previa aprobación da acta da Xunta de Seguridade do 13 de decembro de 2016, os representantes das diferentes forzas e corpos de seguridade e policía local foron dando conta dos informes en materia de seguridade cidadá e fixeron finca pena a importancia da colaboración entre a policía local do Concello de Barbadas e as forzas e corpos de seguridade do Estado. Na xunta local de Barbadas analizaron os datos relativos á delincuencia na comarca durante ano 2017 e entre xaneiro e maio de 2018. Os datos estatísticos amosan na totalidade de infraccións penais un lixeiro ascenso debido, sobre todo, ao incremento dos delitos tipificados como leves. Tamén se incrementan as infraccións penais sen delito contra a seguridade vial e, pola contra, diminúen as infraccións administrativas. Os niveis de esclarecemento das infraccións penais, graves e leves, manténse a alza, o que avala a gran eficacia das forzas e corpos de seguridade.